Galicia está chea de casas reitorais onde adoitaban vivir os curas parroquiais. Pero agora poucos sacerdotes as usan e moitas delas se están caendo a cachos. Que outros usos se lles podería dar? A quen pertencen? Os veciños de Cereixo loitan por recuperala. Cada un na súa casa e Deus na de todos, hoxe no termómetro. 1:08, seguimos aquí en directo no termómetro. Pois sí, efectivamente antes, pois eu creo que prácticamente en todas as aldeas había esa casa onde vivía o párroco e que formaba parte xa do paisaxe aquí do país. Claro, cambiaron os tempos, esas casas, bueno, pois foron caendo no esquecemento e cada vez hai máis iniciativas para recuperalas. Pois aquí ten a súa nova casa. A Casa do Cura é un edificio tan senlleiro que ata sae nas series desta televisión. No país das 3.700 parroquias, poucas igrexas hai que non teñan cada súa vivenda para o párroco. Son un auténtico legado e outrora chegaron a ser centros de poder. Hai décadas eran lugares de favores, partidas de cartas cos fregueses, agasallos e incluso rexouba. Para vostede, don Venancio, para que yo entregue ao señor bispo da miña parte. Home, Frei, de ti nunca o esperaría, é todo un detalle, sí señor. Co tempo foi cambiando, con menos sacerdotes, as casas reitorais comezaron a quedar deshabitadas e moitas delas comezaron un lento proceso de abandono. En ocasións, a igrexa e as administracións conseguiron darlle saída a estas vivendas. Un exemplo é a Reitoral de Larouco, en Valdeorras, un inmoble histórico que foi reformado e agora funciona como albergue. Pero noutras ocasións, estes edificios corren a mesma sorte que moitas outras casas do rural e acaban no esquecemento. As dioceses apenas dan abasto para xestionar un patrimonio tan inxente. E aínda que as cesións, o alugueiro ou a venda salvan moitas casas reitorais, non todas poden esquivar a ruína. Claro, e os veciños queren evitar chegar a esta situación, pero algunha vez se preguntaron, Bernardo, a Casa do Cura de quen é? A quen lle corresponde o seu arranxo? Pois non é sempre a mesma propiedade, Rocío, imos velo, porque estamos falando da tamén chamada Casa Reitoral ou Reitoría. Falamos desa vivenda anexa ou próxima á igrexa parroquial onde tradicionalmente vivía o párroco, non? Moitas veces son casas grandes, antigas, con valor histórico ou patrimonial, en algúns lugares mesmo contaba con horta, con palleira ou con forno. Pois ben, na maioría dos casos, esta casa pertence á Igrexa Católica, concretamente o bispado ou a diocese que corresponda. E hai exemplos, especialmente en zonas rurais, nos que a casa pode pertencer á parroquia como entidade relixiosa, é dicir, a comunidade de fieis representada por un consello parroquial, sempre baixo o paraugas da Igrexa. De acordo? E quen xestiona? Pois a xestión adoita caer no bispado. O párroco que reside nela non é o propietario, senón que ten dereito do uso mentres exerce a súa función. Se a casa está baleira, sen un cura residindo nela, a diocese moitas veces decide alugala, vendela ou cedela para usos sociais ou para usos culturais. Pero hai excepcións, como todo nesta vida. Hai casos concretos nos que a casa foi construída ou doada por veciños, e a propiedade pode estar en mans pois da comunidade veciñal ou de particulares, de veciños particulares. Non é o habitual e require ver documentación específica, ben escrituras, rexistro da propiedade, é algo similar ao que está acontecendo coa Casa Reitoral de Cereixo. Ata lá imos, ata Vimianzo, para entender mellor este tema. Contanos, Rocío Padín, que lea existe entre a veciñanza coa Casa Reitoral. E que é o que diste, teño unha boa lea aquí montada porque os veciños defenden que a Casa Reitoral pois que pertence á aldea porque foron os seus antepasados, os seus pais e os seus avós quen con moito esforzo e tamén con cartiños foron quen de levantala. Pero pertence ás mans do clero, María, vos tedes moita pena dentro, non? Moita pena porque, a ver, os antepasados que pasaron tantos traballos para levantar isto, para axudar nesto, estarán agora con, bueno, dando voltas, porque isto non é unha cousa que pode pasar así, o sea, de deixarnos sin nada, despois do traballo e os cartos que planteron aquí. Claro que están a ver as miñas costas, que está abandonada, sen teito, pechada, xente que traballou aquí como o teu pai, non? Como o meu Voso pai, sí, noso pai, efectivamente, que traballou aquí todo o que pude de cantería. Cartos facíanlle falta porque tiña 5 fillos, pero todo o que tiña viña pa aquí. Sí, pero el traballaba sin levar nada a cambio para axudar.
para poder axudar e para ter esta reitoral en boas condicións. Falamos de que esta reitoral concretamente non só foi levantada polos veciños de Cereixo, sino tamén pola foi parroquia. tamén pola parroquia de Carnés, porque Carnés é anexa de Cereixo. Entonces, Botábanse unha man. Aquí os veciños andaban sempre unidos, sí. porque aquí se facía, bueno, pois todas esas xuntanzas do pobo que vos ahora tanto botades en falta. Por certo, unha reitoral que está en mans do arzobispado, que do clero, que se puxo en venda e vos fuxedes quen de freala. Freámola, sí. E despois, sí, o sea, fai pouco, enterámonos de que houbera dous postores, o sea, interesados por ela, e conseguimos frenala. Déronnos a cambio, o sea, poder utilizar a caseta que está aquí anexa, para, o sea, usufrutuala. Claro, bueno, un alprende pequeno un pouco para que os veciños poidan ter esas actividades de asociación, que tes esas actividades culturais que se facían sempre no pobo, non? Sí, claro. Entonces, sí, fan aí, pois, o coro e todo. Claro, porque ao final a Casa Reitoral sempre foi un punto de encontro onde a veciñanza se xuntaba, botaba os contos. Por certo, compañeiros, que nos puxémonos en contacto co arzobispado para coñecer tamén de primeira man a súa versión, pero de momento a estas horas aínda non obtivemos a súa resposta. Pero aquí, María, ten en nome xa de toda a aldea unha posible solución, non? Pois sí, a miña solución sería ou ben a restauran... Claro, porque de quen é a competencia de restaurar agora esta casa? Agora esta casa é a competencia do bispado. Claro, entón a túa solución cal é? A miña solución, se non a arreglan, pois que a tiren abaixo e facer un campo para a festa, que as orquestas agora, como vedes en todos os lados, non entren en calquer sitio. E así podemos ampliar o campo. E disfrutar ao máximo, xa que os nosos antepasados pasaron tantos traballos. Que poidan arreglarse. Por moitísimas grazas por atendernos, xa ben, compañeiros, unha situación un pouco complicada a que teñen aquí na parroquia de Cereixo, en Vimianzo. Pois moi complicada, grazas, Rocío, porque efectivamente queda a sensación de que hai os veciños o que din so Santón é que isto non vai nin para adiante nin para atrás. É dicir, por unha banda ninguén arranxa, pero temos isto aquí que tampouco podemos empregar para nada. Ou o tiramos e facemos algo que nos serva a todos, ou alguén se pon as pilas aquí. Pero Como ves? A ver, eso é un debate que seguramente no 75% das parroquias de Galicia pasou, non? É dicir, de que facemos... Como está a cousa en Sober? A ver, Bueno, en Sober... que é o que lle interesa aquí aos teus seguidores, o Santón? En Sober, bueno, hai, por exemplo, hai a rectoral de Amandi, que é conocida como unha adega pois prestixiosa, non? Pois eso era unha rectoral, porque... En serio? Sí, sí. Amandi foi un arciprestado ali polos anos 800, non? E tiña unha rectoral moi grande, o que a casa do cura, pois era unha casa... E compraron a adega, puxeronlle rectoral de Amandi... deronlle un uso. E incluso deronlle un nome pois a esa zona. Por certo, xa que falaches de Sober, creo que o Benres... Creo que o Benres aquí o noso amigo Pepo Suevos actúa na praza... Que me dis? Sí. O Benres de Sober. O Benres da semana que ven, o Benres 19. Estaremos ali, Estaremos ali Pepo. coa historia da verbena máis loca van. Non sei se aproveitar xa este paso de palabra para dar a miña opinión, porque claro, aquí o tema é que hai curas que teñen 6 parroquias, pero non poden vivir en 6 casas. Entón, temos un excedente de edificación seguramente o que lle habería que dar unha saída, pero con certo criterio. Uso turístico. O que me parece inaceptable é ter un mamotreto en ruínas. Totalmente, pero que digan os veciños. Por iso, eu digo como a veciña, ainda que costara moito esforzo levantala, se eso non vai estar presentable, tiramos con ela e acabouse. Pero que non pode ser ter unha defexo aí no medio da aldea, que estea sendo un niño de ratas, e seguramente en calquera momento empezará a pasar o que pasa sempre, que o movimentos de... Totalmente, que mirades a cifra que estamos vendo aí en pantalla, ao mesmo tempo que esa imaxe aí en directo, case 5.000 casas rectorais abandonadas en toda Galicia, pois a verdade, unha auténtica pena. Pois un biquiño aí para todos eses veciños. Continuamos, unha